e pousadas, onde podían descansar, dormir ou incluso quentar as cachas a alguén para escorrentar o frío. Ben, en resumo, todas as relixións, dun ou doutro xeito, manifestan movimentos migratorios cara ao oeste, que é para onde vamos ir agora camiñando. Pero o carallo saber por que peregrinan. E peregrínanse de algún xeito, ou iso parece, porque ao peregrinar imos ao encontro coa morte, e froito dese encontro coa morte, reconciliarnos co sentido último da vida. Pero isto non sempre foi así, por exemplo, os peregrinos que viñan, pois chegaban con sede e saciábana nas after tabernae, ou nas popinae, ou termopolias romanas, que era como lle chamaban os romanos aos antros de perdición e desenfreo da época, e nesa escuridade destes garitos, o romano medio lucense podía encontrar de todo, podía encontrar un celta de visita, un celta de Meira ou de Muimenta, algún romano de Castro, de turisteo pola cidade, romanos da propia Roma que baixaran a Lugo ver a familia da aldea. Bueno, está marcada.